Reanudamos a comisión. Volvo a numerar a iniciativa número 4.369 do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, de don Martín Seco García, sobre a opinión do Goberno galego referida á ruta promovida pola Asociación Camiño dos Faros, as razóns da demora na emisión do informe ambiental e as actuacións previstas para evitar a desaparición ou perda do valor orixinal do proxecto. Para responder a pregunta, damos a benvida á directora xeral da Agencia de Turismo de Galicia, dona Nava Castro, e para facer a pregunta ten a palabra don Martín Seco. Moitas gracias, presidenta. Boa tarde, señorías, e boa tarde, señora Castro. Más vale tarde que nunca, se dice, non? Hoxe desexamos preguntarlle ao Goberno galego sobre a situación na que se atopa o Camiño dos Faros, despois de que o promotor, a Asociación Camiño dos Faros, se desmarcar desta función de promotor ante os múltiples problemas e paralizacións que recibían por parte da Administración. Estamos a falar dun proxecto exitoso para Galicia, exitoso para as comarcas de Costa da Morte e de Bergantiños e para a economía daqueles que viven do turismo, do comercio e da hostelería na zona. Para aqueles que podan escoitarnos, o Camiño dos Faros é unha ruta de sendeirismo ao borde do mar que discurre desde Malpica hasta Fisterra, pasando por todos os faros ao longo dos 200 km nos que atravesa os 9 concellos das comarcas de Bergantiños e Costa da Morte. Nesta ruta, os que acuden a facer sendeirismo poden desfrutar de moitas paisaxes diferentes, sempre mirando cara ao mar e cara ao oeste, descubrindo praias, dunas, acantilados, estuarios de gran cantidade de aves, mares de granito, portos pesqueiros, miradoiros, ríos, aldeas, postas de sol e restos arqueolóxicos. Esta ruta, que está composta por 8 etapas, cunha media de 9 horas por etapa, foi descoberta por 4 amigos practicantes de sendeirismo que, dende aquí, queremos que figure o agradecemento do Grupo Socialista a todos os trasnos polo seu traballo e posta en valor do noso patrimonio natural e a nosa riqueza turística. Como dicía, este grupo de amigos que logo formaron unha asociación decidiron limpiar a ruta e poñela a punto para que preto duns 15.000 a 20.000 visitantes ao ano disfruten do seu percorrido. Dende o ano 2012, pese a non contar co recoñecemento oficial para ser obxecto de promoción por parte das administracións, a ruta logrou consolidarse en toda Europa, onde é comercializada por axencias de Inglaterra e Alemania e aparece máis de 50 folletos de touroperadores. Para visualizar a importancia do Camiño dos Faros, dicir que esta ruta foi de intereses para revistas tan prestixiosas como Forbes ou Washington Post, que lle dedicou ata unha portada, o que fala do éxito acadado pola asociación sen case recursos máis que o cariño pola súa afición e a posta en valor do patrimonio da súa terra. Pese ao Premio Galicia de Turismo Sostible, outorgado polo Clúster de Turismo de Galicia en colaboración coa Xunta de Galicia, dende a Administración galega foron incapaces de axudar e facilitarlle a Asociación Camiño dos Faros un futuro para dita ruta. O Camiño dos Faros necesita a homologación como ruta de gran recorrido para o seu funcionamento e sen homologación non pode existir nin xestión, nin protocolo de limpieza, nin sinalización, nin seguridade, nin control medioambiental. Debe existir un único sendeiro ben sinalizado para protexer o entorno e poñer en valor a rede Natura. A asociación conta co apoio decidido dos 9 concellos polos que transcurre a ruta, independentemente da cor política que gobernen cada un deles, e conta coa axuda no mantemento e limpeza do camiño. A homologación foi apoiada pola Diputación da Coruña no financiamento do proxecto para dita homologación, pero atópase nun camiño sen saída por non chegar a dito fin. En maio de 2016, a Xunta de Galicia solicitoulle á Asociación Camiño dos Faros un estudio de impacto ambiental para poder avanzar na homologación, e dende a asociación contrataron dito informe a unha empresa. Despois de 3 anos de traballo, o proxecto foi presentado en maio de 2019 e dende aquela, pese a que a lei exixe a contestación en 3 meses, levaban máis de 17 meses esperando a que a Consellería de Medio Ambiente emita informe ao respecto. A sensación é que a Xunta de Galicia non facilita a consecución dunha homologación esencial para o futuro da ruta, e fai poucas datas que recibimos a noticia de que a Asociación do Camiño dos Faros se desvinculaba da figura de promotor e desistía da homologación despois dos atrancos atopados. A venciñanza de Bergantiños e a Costa Morte e os concellos que percorre dita ruta saben da importancia do Camiño dos Faros e da necesidade de potenciala como un destino turístico e, polo tanto, como unha boa fonte de ingresos para os cidadáns dunha zona especialmente abandonada polo goberno galego.
Nestas derradeiras datas, a Asociación Camiño dos Faros elaborou un exhaustivo informe técnico ambiental no que analizan o roteiro baixo as normativas das Federacións Galega e Europea de Montañismo. Trátase dun documento baseado na experiencia da entidade durante os 8 anos que este gran itinerario leva en marcha, así como nos traballos técnicos realizados tanto polo especialista de sendeiros como pola empresa Acibro Ambiental. A asociación analiza os principais escollos que imposibilitan a homologación do Camiño dos Faros como ruta de gran recorrido, o aspecto ambiental, as leiras de titularidade privada polas que discurre e a porcentaxe de asfalto que ten no itinerario. A entidade expón ao longo do texto diferentes medidas que poden poñer solución a estes inconvintes, aínda que chegan á conclusión de que os problemas para a homologación non son de trazado, senón motivacións políticas. Aseveran que o Camiño dos Faros atravesa 1.532 leiras privadas ao longo dos seus 200 kilómetros, a maioría non produtivas e únicamente cunha decena delas hai algún problema cos titulares, é dicir, 10 de 1.532. En canto ao terreo, a análise lanza que un 52,77% é sendeiro natural, un 15,62% discurre por pistas, un 4,1% é area, un 2,76% madeira, un 13,2% asfalto urbano e un 11,5% asfalto non urbano. A Federación Galega existe que os carreiros de gran percorrido teñan como máximo un 10% de asfalto non urbano, mentre que a europea é máis flexible e chega ata o 20% no selo Linding Quality Trails. A asociación propón unha serie de modificacións no trazado coas que se lograría alcanzar eses estándares, pero estipúlase outra directriz para seguir adiante. A Federación Galega exixe non máis de 750 metros continuos de asfaltos. A entidade considera ridículo que se apliquen os mesmos criterios para un itinerario de 5 km que para un de 200. En ese sentido, ven máis razoable a normativa europea, que coloca o límite en 3.000. Ademais, no informe ponse de exemplo o roteiro panorámico de Vigo, homologado como gran recorrido que ten 7 seccións que exceden deses 750 metros continuos de asfaltos e, ademais, un 33% do itinerario discurre por esta superficie. Ante estes datos, a asociación pregúntase cales son os motivos reais que están a frear a homologación do Camiño dos Faros. O informe ao que tivemos acceso concluiu cun estudio ambiental realizado pola empresa Acibro no que se conclúe que ningunha das accións levadas a cabo danarían o medio natural ou as especies autóctonas de cada espacio. Dende o noso grupo creemos que todos debemos aportar solución a este problema e xa presentamos tamén unha proposición que respaldada pola maioría dos alcaldes que pertenecen á ruta para que o Goberno galego constitúa unha mesa de traballo coa Diputación da Coruña, os alcaldes dos 9 concellos polos que transcurre o Camiño dos Faros e a Asociación de Turismo Costa da Morte, co obxectivo de conseguir a homologación do camiño como ruta de gran recorrido e planificar o futuro dunha actividade de vital importancia para Bergantiños e a Costa da Morte. Por todo o exposto, queremos preguntarlles que opinión ten o Goberno galego sobre a ruta promovida pola Asociación Camiño dos Faros, como interpretan que a asociación transmita públicamente que o Goberno galego traballa para facer que dita ruta fracase, cal é o motivo do retraso do informe ambiental despois de que a Asociación Camiño dos Faros presentase o proxecto en maio de 2019 e, por último, cales son as actuacións que vai levar a cabo a Xunta de Galicia para evitar que este proxecto desaparezca ou perda o seu valor original. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señor Seco García. Por parte do Goberno ten a resposta a dona Navacas. Moitas gracias, boa tarde. Gracias, presidente. Moi boa tarde, señorías, e disculpade o retraso, pero, bueno, estábamos convocados para as 4:30 e, lóxicamente, bueno, o anterior e parece ser que pois, non esgotou o tempo, entón pido desculpas porque, bueno, pois se soubera estaríamos aquí antes. Gustaríame pois empezar a miña intervención agradecendo a mesa da comisión e a seus representantes a inclusión no orde do día da sesión de hoxe desta pregunta precisamente para darnos a oportunidade de clarexar este asunto que para Turismo de Galicia e na extensión para a Xunta de Galicia é un asunto de relevancia. Eu creo que non se pode poñer en dúbida a aposta do Goberno galego por potenciar o turismo na nosa comunidade, pero iso sí, a aposta por un turismo accesible e, sobre todo, por un turismo seguro. Preguntan como unas das que hoxe se fan nesta comisión, no? Pois nos axudan a proxectar esa imaxe de Galicia como destino seguro. O Goberno galego pois, traballa para facer que esta ruta fracase, dende logo que non. Preguntas como esa pois nos levan a dous camiños. Primeiro, que
pois por parte do grupo, non sei se coñecen a labor do Goberno galego en favor do turismo da natureza e da costa, e tampouco non sei se coñecen o Camiño dos Faros sobre o que se está a preguntar, e o que tratamos pois é de poder solventar e dar resposta ás súas preguntas. Gustaríanos, non, que clarexasen estas respostas pois ás súas inquedanzas. Estou totalmente segura de que son conscientes e grandes defensores da fermosura paisaxística da nosa comunidade, da riqueza, a variedade de lugares, onde temos a sorte de combinar mar e montaña en apenas uns minutos. Senderos que levan a faros e acantilados e que ofrecen tamén paisaxes únicos. Pero creo estar casi igual de segura de que pois o número de espazos que a Xunta de Galicia ten que potenciar, regular e ordenar a modo de exemplo, pois pasolles a detallar algún dato. Contamos con casi 1.500 kilómetros de costa, con máis de 1.000 praias, con 16 rías, con a ruta dos faros dende a Guarda ata Ribadeo, co Parque Nacional das Illas Atlánticas, con respecto ao interior con 16 espazos naturais, con 17 rutas de bosques, con máis de 300 manantiais, con 21 espacios turísticos denominados as comarcas turísticas e o destinos, co patrimonio, co Camiño de Santiago, coa rede de albergues, con todas as rutas do camiño. E cada un destes apartados pois coas singularidades respecto a percorrido, conservación, accesibilidade, seguridade e competencias de diferentes administracións nestes ámbitos. Todo isto temos que, ademais, combinalo coa iniciativa privada, como é o caso, coa afluencia de visitantes que demandan cada vez máis melloras, coas necesidades das administracións responsables de manter estes espazos, o que leva a unha difícil, pero necesaria ordenación de cara a preservar a seguridade tanto dos turistas que nos veñan a coñecer a Galicia como aos propios veciños. Turismo creada como unha axencia pública autonómica que ten como finalidade impulsar, coordinar e xestionar a política autonómica en materia de turismo, en especial a promoción e ordenación de turismo dentro da comunidade, pois entre os obxectivos básicos están o desenvolvemento do turismo de acordo cos principios de calidade, accesibilidade e sostibilidade. A potenciación do turismo como un factor de crecemento económico, valorizar os recursos turísticos e o fomento do turismo como un instrumento de reequilibrio territorial. Eu creo que vostedes, señorías, mellor que ninguén, ao ser o corpo legislativo da administración, deben coñecer as responsabilidades e repercusións de oficializar algo e que pase a ser competencia dunha administración. Todo asunto que quera estar ao amparo da administración debe cumprir unha serie de requisitos, condicións, parámetros, recomendacións encamiñadas a preservar pois as condicións requeridas, a legalidade que o departamento responsable pois indique. En este caso estamos a falar de conservación dos espacios e da seguridade dos visitantes. Ninguén discute que sexa unha ruta extensa de unha beleza espectacular, podendo percorrer e visualizala, acantilados, praias, faros, dunas, bosques, ríos, mares de granito, estuarios ou con gran valor ornitolóxico, dolmens, etc. Pero non estamos a discutir aquí nin a beleza, nin o percorrido, nin os espazos, nin as paisaxes. Estamos co debate de que se debe facer para homologar a ruta. O fin único é moi claro, que ten esta asociación, como explica na súa páxina web, é o seguinte, que o Camiño dos Faros exista e perviva no tempo, tal como deseñaron os trasnos e o faga moita xente con máximo respeto á natureza. É que nós, pois, alabamos ese traballo. Pero fala tamén de outros obxectivos complementarios, promocionar esta ruta en todos os ámbitos e a todos os niveis como un destino de natureza sostible, concienciar e defender este tramo da Costa da Morte para que sempre este libre de calquera especulación e que tanto nosotros como as xeneracións futuras poidamos disfrutar como hasta agora, inspirar, fomentar e apoiar calquera iniciativa tanto pública como empresarial e facelo todo con unha filosofía de baixo coste, máxima eficiencia e máxima transparencia. Debe darse tanta importancia á divulgación e promoción do camiño como á súa seguridade.
Estamos, por suposto, de acordo nestes principios e obxectivos que está a marcar a asociación, pero cada un deles ten que cumprir pois as distintas ordes, os distintos regramentos, os protocolos ou calquera outro tipo de ordenamento que fixe os parámetros que regule o seu caso para que perviva precisamente no tempo e sexa respetuoso ca natureza sostible e de baixo coste e transparencia, como especifica a asociación, que estamos perfectamente de acordo. E non se pode confundir o terxiversar o cumprimento de leis ou regras de funcionamento con atrancos á viabilidade de calquera proxecto. O argumento de que como pasan moita xente e además leva moito tempo pasando, a ruta xa debe ser homologada de por sí e ter o paraugas da administración, pois creemos que debe ir acompañado con que este ordee o uso da mesma. Non sería unha irresponsabilidade por calquera das partes regular, non ordear o uso e disfrute da ruta de cara a conservala, preservala, facela duradeira, sostible, pero sobre todo segura para o usuario? Onte mesmo, pois, os medios de comunicación recollían o análise que a propia asociación facía sobre o seu informe e entre eles destacan e recoñecen 3 puntos que eles din imposibilitan a súa homologación. Eles mesmos. Aspectos ambientais que non cumpren, fincas de titularidade privada por as que discorre o camiño, que non cumpre, e porcentaxe de asfalto que ten o itinerario. Afirman tamén que ao longo do informe plantexan medidas que poderían poñer solución aos inconvintes que o proxecto poidera ter e rematan facendo fincapé en 2 puntos. Os problemas por homologación non son do trazado, senón políticos, como nos recordaba vostede, e a normativa europea é máis flexible que a galega a hora de evaluar algúns dos requisitos da homologación. Eu, para finalizar, decirlles, as marcas de GR, PR, SL están registradas pola Oficina Española de Patentes e marcas do Ministerio de Ciencia e Tecnoloxía, incluídas na clase 41, Servicios de Esparcimento. En particular, a señalización de rutas, camiños e senderos con carácter recreativo e deportivo a favor da Federación Española de Deportes de Montaña e Escalada, constando tal rexistro no Boletín Oficial de la Propiedad Industrial. A xestión de ditas marcas está cedida ás federacións autonómicas, que neste caso é a Federación Galega de Montañismo, e, en consecuencia, ditas marcas e cores son de uso exclusivo en itinerarios e sendeiros homologados pola Federación Galega de Montaña. A homologación é competencia da Federación, polo que o argumento de que as razóns para non homologar a ruta son por motivos políticos perde todo o sentido, xa que a Federación non é unha entidade política, como reflicte o artigo 1 dos seus estatutos, onde dice que é unha entidade privada de utilidade pública sen ánimo de lucro, con personalidade xurídica, patrimonio e plena capacidade de obrar o cumprimento dos seus fins. E declárase a marxe de calquera afiliación política, confesión, relixioso ou clasificación social. Respecto a que a normativa europea sexa máis flexible, pois habería puntos nos que así sexa e en outros poderá ser o contrario. O que sí é certo é que no aspecto da homologación temos que rexirnos pola normativa galega e con este marco pois estudar todas as alternativas que dende a asociación se plantexen. A modo de conclusión, decirlles que efectivamente nos estamos por homologar esta ruta e ademais de homologar esta ruta, pois como decía vostede antes da pregunta, facéndose a unha proposta que estamos encamiñados neso, coa Deputación de Coruña, con todos os alcaldes do seu destino da Costa da Morte, e coa asociación CEMAT, pois para lograr a homologación desta ruta que é dun grande atractivo. Pero decir de maneira obxectiva que os datos extraídos desa documentación ambiental e promovida pola propia asociación e do informe realizado pola Federación Galega de Montañismo reflíctese ben, ás claras, a necesidade de modificar sustancialmente o trazado actual do Camiño dos Faros para converterlo pois nese proxecto viable que todos esperemos e que, por suposto, pois que recoñecemos que é de gran atractivo, de gran riqueza paisaxística, natural e de atracción turística. Máis nada, e moitas gracias. Moitas gracias, señora directora xeral. Para a puntualización ten a palabra o señor Seco García. Sí, gracias, señora presidenta. Señora Castro, eu de verdade que esperaba do Goberno galego pois
que se contestaran a certas preguntas que aquí non se contestan. Evidentemente, vostede non é responsable da Consellería de Medio Ambiente, pero comparte goberno con esa consellería, e supoño que haberá pois comunicacións transversais entre uns departamentos e outros, máis tendo en conta das preguntas que realiza un grupo parlamentario que teñen a súa disposición dende fai pois uns días e, polo tanto, non sei que ten que decir con respecto do retraso do informe ambiental que debería de ter respostado pois xa fai máis dun ano e que siguen esperando porque é unha das condicións básicas para poder seguir camiñando de cara a esa homologación, como vostedes mismos, e vostede mismo lle dixo pois, no seu día a esta asociación Camiño dos Faros. É certo que vostede lles comentou esta cuestión, é certo que esa asociación tuvo que buscar cartos para poder pois facer este informe por vía dunha empresa privada e non é xusto que a día de hoxe segan sin ter comunicación por parte da Consellería de Medio Ambiente sobre algo que debería contestarse baixo regulación en 3 meses. Vostede fala de que sería unha irresponsabilidade non regular para que a ruta fose segura. Estou completamente de acordo, pero teña en conta unha cousa. Non regulala é moito máis inseguro todavía. Non só para a seguridade dos sendeiristas que pasen por ali, senón tamén para a natureza, para o noso patrimonio e absolutamente para todo. Porque senón a xente vai acabar pasando por camiños que non son os que realmente deberán estar sinalizados, vai a facer barbaridades medioambientais e pode darse unha situación de colapso nun camiño que debe ter pois todo moi regulado precisamente para que non sucedan cuestións inseguras como vostede di aquí neste lugar, porque a fama xa a ten. Xa está no sector turístico internacional o camiño, é coñecido, vostede o sabe, unha ruta que sale de portada no Washington Post, pois evidentemente pois ten xa un recoñecemento, algo que comercializan turoperadores europeos, pois evidentemente está encima da mesa, polo tanto, igual que vostedes, que o fan ben nese sentido, promocionan e actúan para conseguir que o Camiño de Santiago cada vez teña máis visitantes en mellores condicións de seguridade, en mellores condicións de asistencia para aqueles cidadáns de todo o mundo que deciden facer ese Camiño de Santiago, vostedes debían involucrarse plenamente en corpo e alma para salvaguardar un camiño dos faros que debera de ser seguro, que debera de ser atractivo e que debera de ter continuidade no tempo. Por lo tanto, non sei a que están esperando. Fai xa moitos meses que a asociación dixo que deixaba de ser a promotora da iniciativa. Fai moitos meses que os alcaldes lle pediron á Xunta de Galicia que se sentasen a falar precisamente desa mesa para darlle solución a un problema como homologación e seguramente que entre todos, se a Xunta de Galicia quere, non me cabe dúbida de que se lle pode buscar solucións aos pequenos problemas que pode ter no aspecto medioambiental e incluso aqueles problemas que pode ter a nivel do paso do camiño polo asfalto, porque xa yo recordaba anteriormente, é curioso que o roteiro panorámico de Vigo, que está homologado co GR53, que ten 7 seccións que exceden eses 750 metros continuos de asfalto, ademais, un 33% do itinerario discurre sobre esa superficie. Nos parece moi ben porque seguramente é un itinerario de calidade e moi bo para aqueles que lles gusta facer o sendeirismo, pero igual que en este caso suceden estas cuestións, pois no caso do Camiño dos Faros tamén sería esencial que o goberno galego se involucre, porque é curioso que unha asociación como a Camiño dos Faros, que por certo está enfadada políticamente con todos os grupos, con nós tamén, con todos, non quere saber nada da política. Eso digo claramente, pero é curioso que digan que ao final hai unha motivación política para non deixar que isto chegue a un camiño de homologación. Por tanto, é unha asociación que non ten vinculación política, simplemente falan dun gran proxecto que naceu dun grupo de xente que evidentemente deu un paso máis alá, esa é unha gran promoción turística e, polo tanto, compre de que as administracións fan o seu traballo, salven esta ruta, que a fagan nas mellores condicións precisamente para que siga sendo un referente, non acabe sendo pois un camiño que non recolla esas condicións de seguridade, esas condicións dun camiño completamente trazado, de respeto polo medio ambiente e, polo tanto, que siga sendo unha ruta de referencia en toda Europa e todo o
mundo. A iso lle invito, señora Castro, e me gustaría pois, que ao final nos contesten que pasa con ese informe ambiental e cales son as actuacións que vai a levar a cabo a Xunta de Galicia, como lle decía na primeira intervención, para evitar que ese proxecto desaparezca e se van a convocar próximamente esa mesa de traballo na que se inclúa a Xunta de Galicia, que se inclúa a Deputación da Coruña, o consorcio este turístico que existe na Costa da Morte, os 9 concellos e, por suposto, inda que sexa polo respeto que lles deberíamos de ter tamén esta asociación que foi a que puxo en valor este Camiño dos Faros. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Seco García. Por parte do Goberno ten a palabra a dona Nava Castro. Moitísimas gracias. Totalmente de acordo, señor Seco. Non podo levarlle a contraria. Totalmente de acordo. Antes das súas preguntas na exposición xa falaba vostede de coordinar cos concellos a través do Xeodestino e volve a repetilo o impulso desta homologación desta ruta de sendeirismo Camiño dos Faros e co apoio tamén do traballo feito pola Fundación Galicia Sustentable, engado eu, porque é o que nos está a facer todos os traballos e que está levando tamén os contactos coa Federación Galega de Montañismo e, por suposto, tamén cos 9 concellos do Xeodestino Costa da Morte e coa CEMAT. Estamos totalmente de acordo e, por suposto, saben os alcaldes do noso ánimo. Pero xa para rematar e para decirlle, nos tivemos reunións conxuntas na Dirección Xeral de Patrimonio Natural, onde estaba o representante deputado Xosé Regueira, que, como sabe, pois, asinara un convenio de 75.000 euros para poder facilitar esa homologación, pero, lóxicamente, si no informe che din que tes que modificar o trazado e ir por outro lado, hasta que non se faga, pois é imposible homologalo. Estamos sempre chocando con iso. Ademais diso, pois estaba o presidente, que tamén é do seu partido, o presidente destes 9 concellos, estaba ali tamén como testemunha. Lóxicamente non entendemos de cores políticas aquí, porque si falamos de Xosé Regueira, que é do Bloque Nacionalista Galego, máis vostedes, que é do Partido Socialista, máis nós, que somos do Partido Popular, estamos todos convencidos de que a ruta hai que homologala. Temos que homologala, queremos facelo. Xa remato, cantos puntos dentro do documento incumpren? 14 dos 51 puntos. Entón, temos que arranxar isto e para iso pois estamos tratando de melloralo e tratando de decir a través dos concellos en esa mesa de traballo futura pois conseguir a homologación porque recoñecemos que é unha ruta interesantísima, recoñecemos que é unha ruta paisaxística impresionante, pero si ten que ser recoñecida como ruta de longo percorrido, lóxicamente ten que estar homologada por a Federación Galega de Montañismo, que é a única que ten a competencia. E pola miña parte, pois decir, estamos a disposición de que se homologue. Nada máis, non sei se lle respostei a todas as súas preguntas. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora directora xeral. Continuamos coa seguinte pregunta do orde do día, a número 4.745 do Grupo Parlamentario Popular de Galicia, de don Borja Verea Fraiz, sobre a finalidade, os obxectivos e a composición do Grupo de Traballo para o ano Xacobeo 2021, así como os datos referidos ás reunións levadas a cabo. Para formular a pregunta ten a palabra don Borja Verea. Grazas, presidenta. Grazas tamén, directora xeral.